Unha vez, dous monxes, Tanzan e Kido, viaxaban xuntos. O eses seus votos sagrados significaban que non podían tocar mulleres, unha regra que sempre seguiron. Mentres caía unha forte choiva, chegaron a un camiño lamacento. Ali, unha fermosa muller nova estaba de pé, incapaz de cruzar só, con expresión preocupada. Sen dicir unha palabra, Tanzan colleuna e levouna a través do barro profundo. Colocouna suavemente no camiño seco do outro lado. E Kido observou, sorprendido en silencio, mentres Tanzan continuaba a súa viaxe. Durante horas, Kido non puido falar, a súa mente chea de ira e preguntas. Pensou no voto roto de Tanzan, recreando a escena unha e outra vez. O seu corazón sentíase pesado de xuízo e irritación cara ao seu amigo. Finalmente, ao chegarse a noite, Kido non puido conterse máis. «Por que levaches aquela muller?», exclamou, a súa voz agda. «Somos monxes, está prohibido». Tanzan mirou ao seu amigo, cun suave sorriso no seu rostro. «Deixei a muller hai horas», dixo con calma. «Aínda a levaste, Kido». Kido quedou abraiado. Deuse conta de que Tanzan soltara o momento inmediatamente, sen pensamentos persistentes. Pero Kido aferrouse a el, levando a carga da súa propia ira e xuízo durante todo o día. Esta poderosa historia recórdanos, non te aferres ao pasado, deixa ir. O mañá trae novas oportunidades e novos comezos se liberas as cargas de onte. Se a profunda sabedoría de Tanzan te inspirou, subscríbete a Galicia Nepo para máis historias lendarias. Dalle, gústame, se aplicarás esta lección hoxe e comenta que historia famosa deberíamos compartir a continuación.